Boas tardes a todos. Proseguindo coa xornada que estamos a facer agora, teño o placer de presentar ao seguinte ponente, o doutor Xaime Estévez. Ademais de doutor en Ciencias de Educación, é profesor superior de Musicoloxía, Solfexo, Teoría da Música e Pedagogía Musical. Entre os seus premios cabe destacar o Premio Fundación Guerrero de Musicoloxía do Real Conservatorio Superior de Música de Madrid e tamén o Premio Extraordinario de Doutoramento da UNED. No ano 2012, a Asociación de Gaiteiros Galegos edita a súa metodoloxía infantil para a gaita galega baixo o título de Son do Fol, e que supuso a primeira proposta pedagóxica desta característica en Galicia. Ademais, ten editados libros e artigos en revistas pedagóxicas e é colaborador na Televisión de Galicia, na Radio Galega e tamén asesor dos Cefores. Actualmente é xefe de seminario e profesor de música no Instituto de Educación Secundaria Álvaro Cunqueiro, onde ademais foi xefe de estudos e director. Sen máis preámbulos, deixo vos co seu saber. Grazas. Bueno, perdón, ahora tenía que preparar esto. Moitas gracias pola presentación. Ben, bueno, intentarei continuar, que non é fácil. Estou moi honrado, antes de nada, de estar con vos esta tarde aquí. Agradecer ao Consello da Cultura Galega e ao coordinador desta xornada, en especial, José Vicente Ferreirós, por confiar en min para participar nesta sesión. Tamén sinto moi honrado de compartir cos investigadores que estamos hoxe aquí presentes, en especial, pois, claro está, co profesor Josep Martí. Ben, eu intentarei dar unha perspectiva galega desta temática relacionada coa educación, aspirando a ser o portavoz, seguro que de moitos profesores e investigadores da música tradicional en Galicia. Efectivamente, tanto a música tradicional como a educación musical son os eixos da miña actividade profesional, pero tamén artística ou incluso de lecer, polo que, dende aquí podo dicir hoxe, ten, dende logo, ese valor de alguén que leva dende neno mergullado na vida da música galega, con máis xa de 30 anos de docencia e case tantos de investigación. Primeiro na metodoloxía gaita, logo tuve unha investigación aí circunstancial do compositor galego Reveriano Soutullo, e tamén, como apuntou Sergio, publicacións diversas, o ensino da música galega, en fin. E aí está, pois, un pouco donde me movo eu e donde vou intentar, pois, dar unha perspectiva que seguro que compartida por moitos outros e, o mellor, pois, en algún aspecto non, como é lóxico, non? Ben. Vamos a ver. Evidentemente, isto debería estar no final, pero está no principio. Non, quixen que estuvera aquí. Non, quero decir que sempre está claro que sobre a música tradicional e o folclore en xeral hai estudiosos e estudios que son os que nos inspiran e sirven de punto de referencia. Eu puxen aí algúns por comentar, pero lógicamente ten que haber moitos máis. Desde reflexiones como a de Miguel Manzano xa nos anos 90, bastante pesimistas sobre o folclore musical e o seu futuro en España, por suposto o profesor Martí, con moitas das súas ponencias e artigos e libros para reflexionar sobre este fenómeno. Un interesante artigo moi referenciado do profesor Luis Costa sobre a práctica pedagógica e música tradicional, no que el amosa xa fai 10 anos unha preocupación que eu comparto polo uso
pertinente da música tradicional na educación, non? Tamén quero nomear como referentes un estudio interesante da Fundación Son Deseo no 2006 que chama o Libro Branco da Educación na música tradicional galega, facendo un estudio pois interesante de hasta máis de 600 profesores, digamos, que non oficialmente, pero sí realmente pois imparten música tradicional en algunhas das súas especialidades, non? Depois hai moitísimos artigos que surdiron das universidades galegas, como este de Cultura, Tradición e Desenvolvemento Rural na Universidade de Vigo, moitísimos artículos sobre a importancia do folclore musical como práctica educativa, por exemplo, o que referencio aí como de Azara Arévalo. Hai monográficos moi interesantes, como este que se fixo na Revista Galega de Educación no ano 2010, un monográfico sobre a música tradicional na educación. E tamén quería reseñar, antes de empezar a falar de todo o demais, o proxecto Rosel das Universidades Galegas en torno ao ano 2007 e seguintes, que intentou poñer en valor moitos aspectos da cultura tradicional e tamén da educación. Bueno, en ese son marcos que me gustaba referir. E, bueno, simplemente por ilustrar e encadrar as reflexións e información que darei de seguido, encetarei por lembrar que a preocupación polo estudio do folclore e a tradición musical ten unha historia limitada que nace a fins do século XIX, con personalidades como Bela Bartók ou Constantín Braliu, e coa figura destacada en España de Felipe Pedrell, como pai desta disciplina, dunha enorme trascendencia nas súas publicacións e influencia nos compositores da época. Ese estudio polo folclore foi inmediatamente acompañado pola convicción de que o medio de preservar e potenciar esta riqueza cultural dos povos e mesmo de capitalizar a súa riqueza intrínseca era artellar un sistema metodolóxico en torno a estas músicas para incluíla no ensino. Algúns, como Kodali, concentráronse nun único folclore e país, outros, como Orff, adoptando o máis pertinente das distintas músicas do mundo para crear un instrumentario e repertorio pedagóxico asequible ao ensino dende o principio. Este generalismo tamén se observa en personalidades como Violeta Gensi, con múltiples publicacións nas que sinala unha e outra vez as ventaxas do material folclórico na tarefa educativa. Así, a meirande parte das propostas metodolóxicas na pedagogía musical contan coa música tradicional como elemento esencial ou importante, caso dos comentados xunto con outros como Dalcroze ou Williams, aínda que tamén hai pedagogías que inciden máis noutros aspectos que teñen que ver menos coa música tradicional, como o caso do canadiano Murray Schafer. En Galicia, o estudio científico do folclore pode seguirse a través das publicacións dos cancioneiros galegos, nun primeiro momento. Os máis importantes históricamente pola súa trascendencia, aínda que non os únicos, poden ser estes que amosamos. No século XIX, importante edición feita por Incenga, cunha nova reedición de difusora na man de José Luis do Pico, no 2005, recompilando unha serie de melodías galegas con acompañamento pianístico ao gusto da época. Sen dúbida, os compositores de inicios do século XX tiñan esta referencia. Así o comprobamos, por exemplo, no compositor galego Roberano Soutullo, que eu investiguei, e curiosamente unha das obras importantes del, unha obra sinfónica que se titula Suite Vigo, estrenada no Teatro Real de Madrid no ano 1911, o último tempo é unha muñeira. Esa muñeira ven no cancioneiro de Incenga. E curiosamente tamén os grupos folk usan esta mesma fonte. Seguindo co mesmo exemplo, é curioso comprobar como o grupo Mato Congrio, que no ano 92 reunía, pois, entre outros, a Carlos Núñez, pois abrían o seu disco con esta muñeira de Incenga e, curiosamente, aseguraban que nunca antes se houbera feito algo así, cando, como vemos, 81 anos antes, pois Soutullo había incluído na Suite Vigo. Aínda que Castro San Pedro, seguindo xa con outros cancioneiros, como Valigai e Contorner, comenzaron os traballos dos respectivos cancioneiros con anterioridade, hai que agardar hasta 1942 para que Xosé Filgueira Valverde se encargue da edición do cancioneiro de Castro San Pedro,
e ata 1973, hasta que Baligay logra tamén ver impresa a súa edición. Ambas baixo o patrocinio da Fundación Barría de la Maza, que felizmente no ano 2007 volve a reeditalos coa coordinación magistral do profesor Carlos Villanueva. Os inicios do movimento folk, e ainda antes o movimento coral, pero o movimento folk a partir do 78, beberon avidamente destas fontes. O grupo máis importante do folk instrumental galego, Milladoiro, foi quen de facer múltiples adaptacións e versións de melodías destes cancioneiros que callaron definitivamente na memoria colectiva de Galicia inteira. Situación na que afondaron unha e outra vez moitísimos grupos nos anos 80 e 90 e mesmo no século no que vivimos. Non é menos importante a súa referencia para o repertorio coral galego ou as edicións pedagóxicas con contigo musical galego que utilizaron sistemáticamente estas fontes. A esta situación únese no ano 1885 a impresionante edición e traballo de investigación de Doroce Xúbar e Antón Santamarina, do seu cancioneiro galego en 10 volúmenes con material sonoro anexo, tamén editado pola Fundación Barrié e recentemente digitalizado, e que representa hoxe a máis copiosa documentación sobre a tradición musical galega, o que volve a provocar un resurdimento no novo repertorio utilizado, con froitos editados xa baseados nel. Como unha mostra, hai unha edición infantil do ano 2006, pero Gato 24, o digo porque me gusta moito esa grabación, que usa sistemáticamente, sobre todo, o cancioneiro de Doroce Xúber como fonte principal para estas grabacións. Pero, bueno, centrándose na aprendizaxe, ou como fora na música histórica ou tradicional galega, como era a realidade de educación ou formación dos músicos da tradición en Galicia? Bueno, pois temos datos para asegurar que ata a segunda metade do século XIX o máis probable é que a formación musical tiña ou ben as características propias da aprendizaxe dun oficio, hai documentos que así o certifican en canto a gaito a zanfona, é dicir que só o que xa tiña un oficio de músico, porque así lle interesaba, trasladaba ao aprendiz os seus coñecementos dun xeito progresivo, do mesmo xeito que en calquera outro oficio, por aprendizaxe observacional, no que non se podería falar dun método de ensino en que sí de aprendizaxe, aquel que o aprendiz tiña que desenvolver pola súa conta. Tamén existía a vía da formación religiosa, é dicir, o ingreso dunha capela ou escolanía, moitas veces para poder entrar no clero. Polo tanto, ou ben era un oficio, ou ben tiña que ver coa formación que a Igrexa podía proporcionar aos seus educandos. O que observamos na historia recente dos nomes propios que artellan a historia da música tradicional é que, por unha beira, os hai que heredan o oficio da tradición familiar, caso de Avelino Cachafeiro, o gaiteiro do Soutelo, o Xosé Oliveira dos Morenos, pero tamén persoeiros que logran achegarse á actividade da música tradicional porque inician clases o estilo que hoxe coñecemos en institucións como bandas de música, caso de Perfecto Feijóo e Enrique Otero, ou ben con un gaiteiro da zona, caso de Faustino Santalices ou Ricardo Portela, que ambos tamén confésanse autodidactas. E outros unindo tradición familiar co inicio das clases, como pode ser o caso de Emilio Corral. En todo caso, e segundo nos achegamos no tempo, o acceso á música tradicional pódese producir a través das clases que ofrecen institucións ou gaiteiros. O meu propio caso, que pode servir, por desgracia para min, de histórica, de referencia histórica, pero que pode ser dos moitos gaiteiros. Nos anos 70 iba a ir a unha excursión de fin de curso a Mallorca, o meu pai, non se sabe por qué, meteu na cabeza que tiña que aprender a tocar a gaita. Entón, pois, contactamos cun gaiteiro da zona, contactou Benigno Méndez, e viña periódicamente pola miña casa a darme unhas sesións. Daquela o que eu facía era gravar nun casete, e eso foi o primeiro xeito de aprender. Pero, ao cabo duns meses, fun unhas clases a banda de música que había nas escolas Nieto en Cabral, curiosamente, a mesmas escolas Nieto onde aprendeu Enrique Otero, e tamén fun unhas clases de gaita. E, uns meses máis tarde, o profesor que tiña na escola díxome que por que non empezaba no conservatorio con Enrique Otero. Quero dicir que o xeito este de aprendizaxe por oído, en algunha institución e demais, era normal hasta fai ben pouco, sobre todo porque non había demasiadas
lugares como hai agora, institucións de ensino tradicional da música galega. No caso, por exemplo, de Susana Seivane, que hai un componente hereditario moi claro que potencia esa dedicación, pero, por exemplo, no caso de Carlos Núñez, só a existencia de clases no conservatorio xunto coa formación que tivo na Universidade Popular explica a súa profesionalización posterior. Hai un punto de inflexión que podémoslo marcar no ano 1971, cando Enrique Otero, por encargo do Concello de Vigo, constituíu unha aula experimental de gaita no conservatorio, conseguindo anos máis tarde unha primeira oficialización de estudos desta especialidade. Estudios que, ademais, poderán levar unha titulación a partir da implantación da LOSE nos anos 90 ata o momento, que está incluso no grau superior. Nesta última década, de xeito estable, tamén se consolidaron escolas e especialidades na música tradicional. Hai moitos exemplos, a ETRA de Vigo, dirixida polo esmilladoiro Rodrigo Romaní, a Central Folk de Lalín, levada, entre outros, por Ixía Pedreira, ou a Escola de Lugo, promovida pola Asociación de Gaiteiros, a Aula Gómez Mouro de Ourense, a Escola de Gaitas da Deputación de Ourense, asociacións como a do Fiadeiro ou Cantigas de Agarimos, ou incluso propostas privadas como a de Bellón, Maceiras en Fene. En case todos estes casos, o profesorado sempre de primeira liña artística pode espertar no seu alumnado a mellor da afección posible e mesmo a profesionalización futura. Se ben é certo que non hai unha tradición pedagóxica todavía demasiado amplia, a calidade artística do profesorado realmente, maioritariamente, é alta. Hoxe en Galicia é totalmente posible iniciarse en clases de gaita, zanfona, canto, percusión e música tradicional en xeral nestes sitios e noutros, situación que era puntual, polo menos ata mediados dos 80, é dicir, ata fai 20 ou 25 anos. E todavía máis doado aínda desde os anos 90. Hai que comentar que houve unha importante difusión tamén do ensino da artesanía para a música tradicional, o que posibilita que na actualidade haxa artesáns da música galega por todo o territorio que manteñen e incentivan a actividade neste eido. Escolas deste tipo, como a Diputación de Lugo ou da Escola de Artes e Oficios de Vigo, por só dar dous exemplos, teñen responsabilidade do que estamos a falar. Esta popularización da actividade da música tradicional en todos os recunchos lévanos a falar da importancia sociocultural e aínda económica da música tradicional en Galicia e que posiblemente difira notablemente de outros lugares da península, o que pode ser motivo dun interesante estudo. O libro branco da educación que comentaba antes na música tradicional, publicado no 2006 pola Fundación Son Deseo, aporta datos importantes a que asegura no seu estudo a existencia de máis de 600 persoas dedicadas ao ensino da música galega dun xeito informal e sen control estatístico ata ese momento, coas implicacións que iso poda ter. Fixándonos un pouco nas metodoloxías existentes para a gaita, se ben aquí non están todas, porque despois falarei do fenómeno especial da editorial dos acordes e as súas publicacións para a gaita, pensando na escaseza relativa de propostas metodolóxicas en xeral, que recollan a implícita investigación pedagóxica dos moitos docentes da música tradicional que xa hai, vou determe no instrumento máis importante de Galicia e as achegas metodolóxicas que se deron, o que tamén nos pode facer comprender o estado da cuestión e a evolución que houve. É curioso, comentábamos antes na comida un pouco, que tivo que ser un músico que non era nin gaiteiro nin galego o que foi quen de propoñer a primeira metodoloxía para a gaita de historia. O ano do meu nacemento, pois o método de Rodrigo de Santiago, método completo para gaita e música, que ademais conseguín a semana pasada, que non tiña original, tiña copias. Bueno, pois Rodrigo de Santiago é un músico moi importante, director da banda da Coruña, el era de orixe vasca, parece ser que era chistulario, o sea que teña unha sensibilidade cara á música tradicional, e, según as súas propias palabras, non había nada en Galicia escrito sobre a gaita e el, bueno, pois, digou que atreveuse a facer esta metodoloxía que, lóxicamente, ten un corte, digamos, un esquema propio dos outros instrumentos de banda de música, non?
Evidentemente a súa proposta, que formalmente ten moito interese, non me vou agora deter en cada unha das metodoloxías, ten o inconvinte de estar formulada por un músico non gaiteiro que, en principio, non recolle o repertorio máis propio, non lle interesa, seguramente, nin os aspectos técnicos máis peculiares do instrumento. Tamén antes comentábamos que quizáis hasta os anos 70 houve unha concepción do gaiteiro como alguén que non era culto e que, polo tanto, se se falaba cultamente dun instrumento, pois podía ser, como de feito vemos, calquer músico formado, e non importaba que non fora gaiteiro. Non? Así debemos entender ese contexto. Non? Bueno, pois 14 anos teñen que pasar até que Enrique Otero fai a súa proposta metodolóxica fruto das clases do Conservatorio de Vigo. Esta proposta que, debido á formación de banda deste profesor, segue tamén esquemas propios de instrumentos de vento, pero ten a ventaxa innegable de estar feito, por vez primeira, por un gaiteiro en activo, insertado dobremente no mundo da música popular e das bandas de música coa súa formación. Así, neste método, leccións de gaita, si hai repertorio propio do mundo da gaita e unha progresión de dificultade real testada cos seus alumnos, además de ser o único método de gaita aprobado oficialmente polo MEC no seu momento, 3 cursos. Un ano máis tarde surde a primeira edición de Xosé Luís Foxo dende a Escola de Tosos e Sextas de Barcelona, Os segredos da gaita, que na súa primeira edición ven a ser un pequeno libro de partituras con algo de linguaxe musical aplicada e algún consello. Nas edicións posteriores este libro vai a engordar sensiblemente hasta máis de 500 páxinas, con moitas máis partituras e documentación. No caso de Foxo hai que ter en conta que non ten unha formación musical equiparable aos anteriores, non lle interesa demasiado unha progresión pedagóxica, aínda que si hai bastante material. No ano 87 sale a edición do discípulo Otero, que lles fala ahora mismo, cunha proposta metodolóxica en 4 niveis de dificultades, a gaita noite da música, e con un temario específico, que o musicólogo José López Calo no seu momento no prólogo quiso decir, estou moi agradecido, decía que destaca a claridad pedagógica que sobresale frente a outros métodos similares do momento, claro. Ben, pois tiveron que pasar bastante anos para que houbera outra proposta pedagóxica, o marxe das que vou a comentar logo na editorial dos Acordes, a de Xaquín Sesteira, profesor da ETRA de Vigo, que edita Método de Gaita Galega 1 e 2, un método en 2 volumes con CD, incorporando na que o profesor Sesteira aporta interesantes propostas no repertorio e no proceso pedagóxico de aprendizaxe a través dunha notación distinta da discitación. Para rematar, o 2012, pois a Asociación de Gaiteiros edita unha metodoloxía na que eu viña traballando desde o ano 90, moi simple, pero dedicada a nenos en edades de primaria, tamén con CD incorporado. Temos que subliñar como algo especial que a editorial dos Acordes, sobre todo neste século, ten un corpus de máis de 40 títulos dedicados á gaita galega, moitos son publicacións de materiales, partituras, exercicios, e o máis alentable é o traballo de Xosé Luís Romero e Xesús Bamonde, Pele Madeira, editado no 2005, que ten 2 volumes e material CDs asociados. Isto ven a ser algo especial e que, desde logo, contribuiu moitísimo a que as edicións para a gaita pois foran máis cuantiosas. Non? De todos os xeitos, e aínda a pesar desto, podemos asegurar que non é tan copiosa en 50 anos que estamos falando de historia que, por certo, o ano que ven cúmplense 50 anos das edicións metodolóxicas para a gaita, podríamos decir, vai a ser así. Ben, pero non son, aínda con esta excepción de 2 acordes, non son tan copiosas como se podría pensar. Sobre todo, a parte da gaita, que é o instrumento importante en Galicia, pensemos que canto popular que se está impartindo, percusión galega, zanfona, exceptuando a publicación de Faustino Santalices nos anos 50, acordeón, que hai unha proposta recente de repertorio de Balbuena,
pero arpa, que se está impartindo desde os anos 70, bueno, e outras especialidades que se imparten, digamos, con un repertorio galego e con un xeito de entenderlo, pois, como a música galega, non teñen edicións publicadas aínda. E sí que sabemos que os mestres traballan con materiais propios, pero non hai unha correspondencia nen publicacións, polo menos en propostas metodolóxicas que contribuyan a fixar repertorios e a debatir incluso sobre os xeitos pedagóxicos desto, non? Ben, hai materiais que, sin ser libros, métodos, eu quería, simplemente vou comentar algúns rapidamente, que realmente son moi educativos. Para min, por exemplo, esta edición do ano 88 da Escola de Artes e Oficios de Vigo, dirixida naquel momento por Antón Corral, Instrumentos Musicais Populares Galegos, ese triple CD, LPs, eran vinilos, ainda que tamén se editou en cinta, en casete, en CD, realmente é un traballo moi aproveitable e que non ten, para min é o traballo sonoro de instrumentos galegos referencia, non? Tanto pola data en que se publicou como pola calidade que se editou e pola xente que participou aí. Ben, saltando no tempo e vindo ao revés, o máis recente e o máis importante en papel, digamos así, sería o libro de Carpintero, promovido polo proxecto Ronsel, dos instrumentos musicais da tradición galega, que realmente ven a ser unha biblia dos instrumentos galegos e que quizáis unha das aportacións do proxecto Ronsel para a música máis claras e que van a pervivir no futuro, non? Quero tamén nomear rapidamente, porque non hai tempo para máis, por exemplo, a editorial Ouvimos ten unhas edicións moi interesantes, desde os itinerarios histórico-musicais de 14 localidades que fixeron, hasta as fotografías sonoras de persoeiros da cultura galega, hasta rescatar as grabacións históricas dos grupos de música galega como os Gaiteiros de Soutelo, e incluso recentemente unha proposta sobre a historia da música galega. Son propostas moi interesantes, e tamén citar a Cumio, que tamén está facendo moitas edicións sobre sonoras, sobre os nosos gaiteiros, con partituras para gaita, e incluso con propostas pedagóxicas de cantar e bailar, ca tradición galega como pano de fondo, non? E unha última mención neste apartado, pois as aportacións de música galega que hai nos libros de ensino obrigatorio. Aquí sí que teño que comentar que é certo que hai unha presencia real da música galega nos libros de ensino obrigatorio. Sin embargo, é unha opinión miña, creo que aí é un dos puntos, unhas propostas que vou a facer logo, creo que sería mellorable o material usado. Creo que falta investigación educativa neste eido e que os materiais non simplemente ocupen páxinas, senón que o fagan ca pertinencia necesaria como reclamaba o profesor Luís Costa xa fai 10 anos, non? Ben, isto sería para outra ponencia, pero os medios de comunicación realmente son moi importantes neste proceso educativo de música tradicional. Hai exemplos que todos coñecemos, os que vivimos aquí, moi interesantes, que quedan aí para a historia, dende logo. Pero eso debía ser un camiño que non se abandonara, que por desgracia parece que polo momento non se vai a seguir. Bueno, eu non sei se teño tempo para moito máis, porque tiña aquí, como sabedes que a miña especialidade son as grabacións da música galega, quería dedicar 2 minutos, isto sería motivo de outra ponencia distinta, da importancia das edicións sonoras e o seu papel educador. Solo vou a pasar as diapositivas porque non hai tempo para máis, porque quero despois facer as conclusións, non? Evidentemente, a edición sonora progresivamente acada un papel cada vez máis grande, non? Na educación, na conformación da sensibilidade cara á música tradicional, e todos sabemos que é un pequeno homenaxe pois, aos coros galegos, a importancia que teñen xa as primeiras grabacións sonoras, sabemos que arrancan en 1904, pero tanto a actividade de grabación como de realmente as actuacións por toda Galicia e fora dela, por suposto, teñen un papel de máxima importancia.
O das bandas de música, que con acerto se lle dedicou unha sesión a semana pasada, é impresionante a labor pola música galega tamén, pero por outras moitas facetas da cultura e da sociedade. En fin, iso está aí presente. Por suposto, os grupos de gaitas e percusións que amenizaron durante moitos anos e a veces eran os únicos a cantidade de festas que había por toda Galicia. Bueno, isto ten a canción protesta dos anos 60, o Voces Teibes e demais, hai unha conexión, digamos, ca universidade, non? Porque foi aquí no ámbito universitario donde tuvo unha importancia primordial pois esta canción protesta que tamén se deu en outros sitios de España como Cataluña e fora de España, non? Na universidade xestouse este movimento que tamén tuvo unha importancia no seu momento, inda que Voces Ceibes, hai que decirlo, o folclore importaba pouco nun primeiro momento. Non era ese, si a cultura galega, non o folclore. Despois, moitos, xa cara despois ca democracia, pois reorientaron un pouco a súa música, non? O povo galego ten unha importancia. Hai moita xente da música tradicional que non lle interesa o povo galego, é legítimo que non lle interese. Sin embargo, grupos como os Tamara fixeron un traballo dentro do pop moi digno pola cultura e incluso pola música galega, non? Que sempre estuvo aí presente. Fixadevos que estes tres artistas, hai moitos máis, teñen máis de 200 títulos editados. A importancia, sobre todo os Tamara, pero Ana Quiro tamén editou cerca dun cento de discos. E Andrés do Barro tuvo un momento no que foi o máis coñecido do Estado español, non só de Galicia, non? Por suposto, o folk galego ten unha importancia vital desde os anos 70, co folk vocal Fuxen os ventos, a roda, o folk instrumental capitaneado por Milladoiro e seguido na década posteriores por grupos importantes como Larna Lubre, Berrogueto e moitísimos outros. O que se comentaba antes de o rock galego tamén tuvo a súa importancia, aí podemos falar dunha hibridación entre o que é rock e o que é galego, pero sí que a houbo e sí que tuvo unha importancia. Un fenómeno importante, curioso, que foi nos anos 90, a finais dos anos 90, xurden estrelas, é dicir, estrelas pero individuais na música galega. Isto non era tan así hasta ese momento, é dicir, había, por exemplo, Milladoiro era un grupo recoñecido e coñecido por todos, pero era un colectivo. Co Irmandade das Estrelas de Carlos Núñez e outros traballos como os que están aí de Budiño e Susana Ximena, Cristina Pato e outros, pois empezaron a ver ese fenómeno de referencias persoais. Isto ten unha certa importancia porque cando os rapaces necesitan esas referencias así concretas. E realmente eu podo, non sei se estades de acordo, pero case se pode asegurar que hoxe en día, cando se fala de gaiteiro, se un rapaz pensa en estrelas, digamos así, da música galega, o papel do gaiteiro, pois aí xa ten, para os rapaces ten unha importancia e ten un nivel que o mellor antes pois non era así, e iso, bueno, pode ter aspectos positivos, non? Evidentemente, sigue habendo propostas novas no século XXI. Por exemplo, a Orquestra Folk Son de Seu é unha proposta novedosa deste século que ven dado por unha evolución, porque hai moita xente, moitas escolas, porque xurde esa idea, e tamén hai outras ideas, como son pois as propostas dos arpistas. A arpa habería moito que falar sobre a arpa, porque eu lle chamo un fillo adoptivo da tradición galega, porque realmente non hai fotografías de vellos arpistas en Galicia, pero desde os anos 70 e pico, máis ou menos, sí que hai unha presencia da arpa no imaginario musical galego que entronca ca Idade Media e co Pórtico da Gloria que temos aquí ao lado, non? É dicir, pode haber aí unhas conexións histórico pois interesantes que están funcionando. E hai novas propostas, o grupo Caramuxo de clarinetes, con músicas cercanas a veces ao jazz, tamén aquí pode ser falar de hibridacións, pero, en outro caso, novas propostas. E xa, se houbera moito tempo, pois o que é a música infantil, as edicións de música infantil que arrancan do ano 78 con Suso Bahamonde,
Os sonos na gaiola, o 79 María Manuela, despois nos anos 80 está o fenómeno Cantareliña, de concursos para nenos en galego, o fenómeno televisivo de A Cantar con Xabarín, que realmente tuvo importancia, e no século XXI sigue habendo moitas propostas moi interesantes, aí están a imaxe de Meniños Cantores, que é unha proposta feita a cabalo de Portugal e Galicia polo colectivo Ponte nas Ondas, e o que nomeaba antes de Pelo Gato 24, que está baseado no cancionero de Dorothy Sugar. Ben, quero entón rematar. Teño 5 minutos, como está a cousa? Sí. Quero rematar con... Vou a dicir algúns aspectos positivos, algúns aspectos preocupantes da situación na educación e a música tradicional, e despois unhas propostas que seguramente na mesa que teñamos pois poden ampliarse e comentarse. Ben, a música tradicional en Galicia ten circunstancias favorecedoras para a súa pervivencia no tempo e para que posibiliten a educación das novas xeracións. Fronte á desaparición de gran parte da vida tradicional que provocou as cantigas e melodías, temos tamén novos contextos no que a música tradicional galega faise imprescindible. Algúns anecdóticos, pero non por iso desdeñables. A tradición segue viva en centos de seráns ou festas populares por todo o país e festas do ciclo do ano como magostos, cantos de reis ou maios. Tamén en certames, festas e romarías concretas como moitos que coñecemos. Antes falábamos dos San Brais en Membrive, os que somos da zona de alá, hai unha festa de San Brais en febreiro, que realmente a música tradicional é a que está ali presente, e non hai outra. E fixeronlle un programa no Alalá a este fenómeno que comento. Lugares e datas onde a música tradicional galega é absolutamente imprescindible e non hai outra posible. Xunto a isto, nos centros educativos tamén temos, cando menos, 2 departamentos comprometidos coa música de raíz. Galego, o Departamento de Galego, e o Departamento de Música, polo que eu sei, maioritariamente. Polo que implementar actividades que teñan que ver coa música tradicional non debe ser difícil, e incluso natural. Por isto, tanto o ensino obrigatorio como o que non o é, ten colaboradores naturais no profesorado máis sensibilizado que nunca ante a tradición como ferramenta educativa. O feito de ter idioma propio e sistema de autogoberno tamén deberían ser apoios para consolidar e incentivar a música tradicional, unido a uns medios de comunicación que tamén deberían facelo. A rede de asociacións culturais existentes en Galicia nas que a música tradicional ocupa un lugar significativo, senón principal, é outro pilar sobre o que se asenta un futuro esperanzador. Non debemos esquecer que existe unha vertente de actividade económica ligada a esta parte da cultura que permite que o compromiso de centos de persoas sexa tamén por ser o seu medio de vida. Así as cousas, en Galicia temos unha tradición viva, cando menos en certos lugares e situacións que contribúen a conformar a identidade propia e a elevar a autoestima dun pobo. Fronte á deshumanización e o avance do lecer tecnolóxico, a música tradicional é hoxe máis que nunca un contrapeso real que precisamos, un contrapeso que une as persoas de distintas idades e condición social, que é unha das características para mí máis importantes da música tradicional. E para rematar esta reflexión positiva, pensar tamén na dimensión que aporta a existencia de quintas provincias galegas por todo o mundo, coa necesidade de seguir manifestando a cultura propia e trasladala aos seus heredeiros como parte do seu patrimonio distintivo. Preocupante. Evidentemente, existen tendencias sociais, económicas e ata políticas que ameazan en certa medida a pervivencia ou normalidade das diversas manifestacións da música tradicional. Está claro que hoxe é menor o peso específico da tradición musical na vida cotián. A urbanización, a pérdida de contextos noutrora propiciatorios das manifestacións musicais tradicionais e a globalización que posibilita ter máis preto a vista o doutras culturas e permite vivir sen coñecer de primeiras as propias raíces culturais. As leis do mercado tampouco favorecen a promoción dunha cultura minoritaria, sobre todo cando outras máis poderosas conviven preto. Demasiadas veces os medios de comunicación manteñen só o pintoresco o accesorio sen crer na potencialidade verdadeira do patrimonio material. Outra eiva que temos é a desgraza de que certa política e políticos consideran que defender a cultura tradicional é cousa de opcións políticas distintas á súa.
sen existir un consenso sobre a importancia deste patrimonio a marxe de outras políticas. Sería máis que desexable que os cambios políticos non afectaran as políticas sobre a cultura tradicional galega e a educación, xa que son temas que non poden ser xestionados coa miopía dunha legislatura e por iso debería haber un pacto de país sobre eles ou polo menos un consenso. No campo educativo é posible que haxa profesorado con insuficiente formación que non saiba compatibilizar tradición cos novos tempos e provoque a desaparición do propio mentre sostén a bandeira da tradición. É difícil de comprender que haxa propostas de gaitas morfolóxicamente diferentes ou percusión preferentemente importada e que paralelamente se queira representar a tradición galega. Tamén a perda de contextos está provocando unha nova clase de instrumentistas gaiteiros, por exemplo, máis preocupados da técnica e do virtuosismo que de manter unha coherencia coa tradición que lle ven dada, o que sendo lexítimo, plantea unha dicotomía entre o instrumento tradicional e o instrumento sen raíces que xa é unha realidade en Galicia nas novas xeracións. A escasa ou nula investigación educativa na música tradicional, maquillada polas aportacións persoais, provoca demasiadas veces que o folclore teña un uso inapropiado nas aulas. Repertorio pouco pertinente, estereotipos que se repiten, o que pode proxectar nos educandos unha impresión de que a música tradicional é algo pouco interesante, obsoleto ou fora de lugar. Para finalizar, habendo comentado a cara e cruz dunha mesma moeda, podemos albiscar suxestións ou camiños que poderían contribuir a unha mellora ou normalización da música tradicional e do seu uso como ferramenta educativa. Primeiramente, a incentivación e apoio organizado á investigación educativa en prol da música de raíz, contando cos mellores profesionais de educación que poda canalizar e apoiar os investigadores neste eido. Pero tamén propoñer e incentivar a elaboración de metodoloxías que non existan. Xunto a isto, un plan global pola cultura e dinamización cultural da música tradicional. Para iso deberían existir cotas mínimas de presencia da música tradicional nos eventos culturais organizados polas entidades públicas ou aquelas subvencionadas con cartos de todos. Non é moito pedir que as festas do país dediquen un mínimo a música de raíz, como en moitos casos xa se fai. Neste plan tamén entra o papel dos medios de comunicación que deben manter os programas de cultura tradicional. En fin, unha discriminación positiva que equilibre o enorme peso da globalización que vai relegando estas actividades a recunchos ou illas. En definitiva, popularizar a tradición, poñela de moda como parte normalizada da vida cultural dun país e non só como un reduto de incondicionais. Realmente, os centros educativos están facendo un papel en pro da música tradicional fundamental nestes momentos. Polo que neste punto habería que optimizar esa boa disposición cunha investigación educativa que permita mellorar os recursos e ferramentas usadas neste eido, o que é certamente posible. Mentres tanto, pois pasa que os investigadores temos incluso publicacións pedagóxicas rematadas que a ninguén interesa publicar porque non é negocio, simplemente. Bueno, en fin, pois moitas gracias pola atención e espero haber contribuído algo a esta tarde. Moitas gracias. Ahora tenemos un poquito de descanso y pasamos a